Non se pode esquecer que estas técnicas hipnóticas xa son utilizadas para tratamentos paliativos da dor, para adiccións, para estados de ansiedade, de estrés, fobias, co cal o rechazo a todo isto por falta de coñecemento do mesmo non é unha actitude moi científica, que digamos. Os expertos están de acordo que o hipnotismo é a mellor técnica para entrar nun estado alterado de conciencia. É a técnica máis rápida, a técnica por autonomasia. E que cabe destacar que non é que o hipnoterapeuta te este hipnotizando, sino que ti mesmo te estás facendo autohipnose. Para facer autohipnosis ten que haber voluntade por parte do que se quere hipnotizar, senón nunca poderás entrar nese estado hipnótico. Isto quere dicir que non estás manipulado, eres ti, por voluntade propia, o que quere